Ola, son Xosé Canosa, presidente do Centro Cultural A Iliña da nosa Galicia de Santa Coloma de Gramenet. Hoxe venho a presentar o noso festival fin de curso, o noso festival fin de ano. Un festival que non pode ser como cada ano que vos vides a nosa casa, a noso centro, a vosa casa. E vides a disfrutar dun momento entrañable, un momento donde todos nos sentimos xuntos, donde todos nos sentimos moi ben, donde estamos todos facendo familia, facendo piña. Bueno, pois este ano hemos feito un esforzo moi especial, para poder chegar a todos vosotros, que non pode ser de outra forma máis que facelo de forma habitual. Así que para todos vosotros, desde o noso corazón, con o noso máximo esforzo e con o noso todo cariño, este festival fin de ano. E sobre todo, acordádevos, sede responsable, regalade vida. Felices festas, feliz 2021.
foches ao médico da memoria, que tal che foi? Oi, de maravilla, de maravilla. Xe, como se chama? Porque eu empezo a ter problemas para ir eu con el. Dixo, chamase, como se chama este santuario que hai en Francia, que hai unha virxe que fai milagros? Dixo outro, Lourdes, dixo, Lourdes, como se chama o médico que me curou da memoria? Érguete, miña amiga, que xa cantan os galos do día. Érguete, miña amada, porque o vento muxe como unha vaca. Os arados van e ven, dende Santiago a Belén. Dende Belén a Santiago, un anxo ven en un barco. Un barco de prata fina, que trae odor de Galicia. Galicia deitada e queda transida de tristes ervas. Ervas que cubren teu leito e a negra fonte dos teus cabelos. Cabelos que van ao mar, onde as nubes teñen seu nidio bombal. Érguete, miña amiga, que xa cantan os galos do